Bueno, nos, cando temos que preparar unha intervención con pleno, tratamos de que as árboles non nos deixen, que nos deixen ver o bosque. E entón, primeiro hai que facer unha reflexión previa. A señora conselleira defende que manter a situación actual e o modelo actual de política agraria común é un éxito do goberno galego. E hai que empezar por aí. Hai que empezar por aí porque o modelo actual, como ben dixo vostede, é continuista con respecto ao anterior. É un modelo baseado na desregularización, nos principios neoliberais, inspirados pola Organización Mundial do Comercio, polo Fondo Monetario Internacional, e que é unha máquina de exterminar o campesiñado. Este é o modelo, e aí están os datos. Nos últimos períodos, unha quinta parte das explotacións europeas pecharon, a maior parte delas pequenas explotacións. A situación dos labregos e labregas europeos empeorou, a súa calidade de vida empeorou, as doenzas profesionais dos labregos e labregas europeas empeorou pola presión da agroindustria de utilizar pesticidas fitosanitarios nocivos para a saúde e por unha presión dos mercados e das grandes distribuidoras que cada vez fai máis difícil obter rentabilidade nunha actividade na que é imposible escapar. Un gandeiro que ten metido todos os seus aforros e hipotecada toda a súa vida nunha explotación non pode escapar e vender, como poden escapar vendendo moitos dos que nos arruinaron. Ese é o fondo da cuestión. E vostede veo aquí a decir que está contenta porque sigamos co mismo modelo e que isto é continuista. Pois esta é a realidade. Seguir afondando nun modelo que é o modelo do exterminio do campesiñado. A continuidade deste modelo tamén significa a continuidade da discriminación de Galicia na percepción das axudas da política agraria común. Galicia sempre estuvo castigada pola incompetencia dunhos gobernos porque tuvo uns gobernos vendidos a outros intereses e que nunca defendeu os intereses propios de Galicia. A política agraria europea, a entrada de Galicia na Unión Europea é paradigmático deste forma de facer política de deixar a Galiza tirada de non defender estes intereses. Vostede fixo durante estes anos, durante estes meses, un exemplo de deixación de funcións, de deixación da defensa dos intereses de Galicia. Asumiu un por un a filosofía e os intereses do señor Arias Cañete. Non presentou batalla frente aos latifundistas do sur para ter unhas subvencións xustas para os labregos e labregas galegos. Señora conselleira, vostede non exerceu na procesión dos caladiños detrás do señor Arias Cañete. Esa foi a súa actitude. En ningún momento vostede, evidentemente, deixou clara a súa posición previa, porque vostede, como xa aceptou a derrota previamente, non podía decir cal era a posición da Xunta de Galicia diante das negociacións. Nunca o dixo, nunca foi clara porque indefendible, señora conselleira. Porque esa posición era a aceptación previa da derrota, a da sumisión, aceptando dentro do principio o mantemento do estatus actual de Galiza na política agraria europea. E aceptar iso é aceptar a discriminación do rural galego e permitir que se siga perxudicando a súa agricultura. A reforma da PAC na aplicación das líneas estratégicas dos Estados é unha reforma que renuncia a regularizar os mercados. Camiña no sentido contrario á soberanía alimentaria dos povos, liberalizando ainda máis os mercados agrarios, rematando co sistema de cotas no sector lácteo de xeito inminente e de xeito progresivo no sector vitivinícola. É dicir, continuarase coa política dos períodos anteriores que significou o peche do 20% das explotacións. Non serviron para manter o tecido productivo no medio rural nin para garantir unha alimentación xa de calidade para a sociedade, nin para garantir a conservación do medio ambiente, nin en Europa, nin aquí, aquí agravada pola sucesiva incompetencia dos seus gobernos. A PAC permite ás grandes empresas da agroindustria europea exportar a precios competitivos con impactos devastadores para os productores pequenos do terceiro mundo. É unha aberración, porque a subvención da agroindustria supone unha contradición profunda cos compromisos da Unión Europea da erradicación da pobreza. As exportacións de leite en polvo de empresas como Nestlé, Danone, destruíron mercados locais de producción familiar de leite, etcétera, etcétera. Son políticas que crean fame no mundo, que destruyen o medio ambiente, que destruyen o pequeno campesinado. Tamén renunciaron a defender os intereses dos labregos e labregas galegos, dos gandeiros, que unha e outra vez foron perxudicados pola súa deixación de funcións. Galiza, no período anterior,
e consolidado coa nova negociación, e non vou entrar en detalles. Evidentemente, se perden fondos no 1 e no 2, pero iso non é importante. O importante é que se mantén o sistema actual. Non vou entrar no regateo corto. Poñamos e concedo o que non é certo, que se mantenen os fondos, como vostede intentou facer ver, que é mentira. Pois Galiza no anterior período recibía o 30% dos fondos das axudas a nivel de Estado, e significa na produción agraria o 6%, significa moito máis no número de agricultores. Aceitar o estatus actual significa manter un modelo onde o 80% dos agricultores reciben só o 20% dos fondos, e viceversa, o 20% dos perceptores reciben o 80% dos fondos. Xa se dixo aquí o que sempre sae a Duquesa de Alba, Zumos del Mediterráneo, etc., que cobran 7 millóns, 15 millóns de euros, unha auténtica barbaridade. Se nos facemos as contas do que percibe Zumos del Mediterráneo por emprego creado, nos sale a 300.000 euros por cada empregado que ten esta empresa. Do que percibe de axudas da Unión Europea. É un auténtico escándalo, señora consellera. Vostede, eso xa nin o cuestiona. Vostede ven a decir que estamos moi contentos porque, virgencita, que me quede como estou. Esa é a súa, finalmente, a súa posición. Significa, señora consellera, aceitar e aplaudir un modelo onde un labrego galego recibe un 40% menos de fondos que recibe un agricultor medio do Estado, e 3 veces menos que recibe un propietario de terras andaluz, e non digo agricultor, porque un propietario de terras andaluz. Consolida esa definición de agricultor activo para que entenda a xente, porque eu creo que estaba preguntando os meus compañeros se enteraban de algo, con todos estes datos non se enteran de nada, claro, é moi difícil, a mí me costa. Se unha persona ten 2.000 euros de producción agraria, vai poder cobrar 8.000 de subvención da Unión Europea. Esa é a definición de agricultor activo, é iso que hai que explicarle a xente, como estamos gastando os cartos. Se unha persona que produce 2, cobra 8 de subvención. Eso é que revolucionario. Significa consolidar un modelo injusto para Galicia. E creo que me queda pouco tempo, non me vai dar tempo a decir toda a argumentación, pero reiteramos, a pesar de todo, que ainda quedan oportunidades, señora conselleira. Temos poucas esperanzas de que vostede o faga, pero quedarían oportunidades para cambiar de verdade as políticas, para conseguir a incorporación de xente moza rural, para paliar a situación na que viven os labregos e labregas. Unha oportunidade para consolidar a pequena agricultura, a agricultura familiar, a que crea emprego, fomentando as axudas en función do emprego creado e non da superficie. Ten vostede aquí no Pilar 2 ainda medidas por desenvolver. Por certo, aquí aprobouse unha proposta nosa enmendada polo Partido Popular de facer un grupo de traballo para traballar as medidas de incorporación de xente moza. Non se fixo nada desde fai meses, señora conselleira. A min xa me chamaron pardillos do meu grupo por aceptar a emenda. Non lles dé a razón. Faga algo, anda, faga algo. Non veña aquí a quedar ben dicindo que va a trabajar pola incorporación, que non faga nada. Aquí no anexo 4 do Pilar 2 hai medidas que poden valer para incorporar jovens agricultores, para dar axudas ás pequenas explotacións, para crear un sistema de asesoramento e investigación, para mellorar a mobilidade de terras. Aquí, señor conselleira, a ver si desta vai. Por agora non fixo nada, non resolveu os problemas fundamentais do agro. Mire, por culpa da súa inoperancia e incompetencia sucesiva, non só de vostede, a responsabilidade de moitos conselleiros que precederon, Galiza só opta ao 17% da súa superficie para os pagos. Temos o 21% de superficie agraria útil no país, tiñamos o 33% no ano 2001 e seguimos baixando. Vostede non resolveu o problema da terra e sigue sin resolvelo, porque o problema da terra, señora conselleira, non se resolve con anuncios propagandísticos, non se resolve nin redactando leis, se resolve destinando recursos, sendo constante na política, sendo serios, todas as cualidades das que vostedes carecen e careceron. Non resolveu un sistema público de investigación e asesoramento, señora conselleira, o conhecemento, eu teño repetido moitas veces, é fundamental, agricultura e conhecemento, por moito que os tópicos digan que os que nos dedicamos a agricultura somos uns brutos, pois non, hai que conhecer, hai que asesorar, hai que apoiar a xente que empeza, señora conselleira, hai que apoiar financeramente a xente que empeza, etc., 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 a ver cando se poñen. Moitas gracias.